Esta tempada cometámola ben, Bo, ao final pasará o de sempre. Iso sí, salvarémonos polos pelos. Isto é obra. Isto é obra. A ver, os estamos facendo unha tempada increíble. Que pasa? Que non lembrades que somos a mellor afición do mundo? Xa veredes, imos a vivir xuntos cousas inesquecibles. E diredes vos, é que isto é só baloncesto. Pois non. Isto é sentimento, orgullo, paixón. E o que hai que facer é encher o sar cada partido. E confiar neses rapaces que os están a dar todo. Facedeme caso. E nunca esquezades o que estamos a facer. Podemos aliar. Y estuvo la gloria.